Boas tardes teñan ustedes. Hoxe vamos a representar unha obra de Jesús Campos García, unha obra que se escribeu no 1974. Este autor critica a sociedade donde o individuo deixa de ser el mesmo. No Sé Vos Teatro representa esta obra cos actores que van a representar a Manuela María Carmen Crespo, a Xosé Antonio Lois, Manoli Mela Escalante, Aurelia Estrella Ponte, Pedro José Ramón García, a avoa Carmen Pérez, o avó Manuel, Doña Encarna Isabel Ochoa e Marianito Diego Portela, xa se me había olvidado. Queremos dar as gracias a todos por un ano máis estar aquí. Esperemos que vos guste esta representación. É unha representación donde fai reflexionar o individuo, porque esta crítica actualmente, despois de tantos anos, sigue existindo. Moitas gracias. A ver, home, apura. Ai, agarra. Pero que faz? Non se pode contar contigo para nada, eh? A ver, home, que me esbara. Onde deixo a pala? Nin que me dis, deixa por aí onde sexa. Dijo por non manchar. Xa limparei eu. Veña. Agarra que che boto unha man. No, pero con ánimo, eh? Comemos xa. Oi, papá, non me quenta a cabeza, eh? Que teño fame. Primeiro tenemos que arranxar o da súa neta, non? Veña, imos con ela. Muller, fago que podo, Xa se ve. Ademais, vouche dicir que non estou mentalizado. Que non estás mentalizado? Veña, imos con ela para a cama. Pesa como un morto. Non digas ordinarieces, que te escoita papá e despois repite todo cando veñen as visitas. Eu o único que repito é que teño fame. Bueno, cala a boca, non me Que aínda non almorzamos. Ai, non almorzamos nin cearemos a este paso, papá. E Pedro sin vir. Que máis dará? No, mesmo non é, eh? Porque se tivéramos salido xuntos dos do supermercado... Ademais, estas cousas así urxentes é mellor facelas sin chamar a atención. E Pedro estaba demasiado impaciente. Claro, porque Pedro ten as súas conviccións. Claro, como non ten que pagar, pode se permitir ter comisións. En cambio, ti... Un momento, Eu tamén as teño. Faltaría máis. E se non se usa cousa miña, Pero telas sí que as teño. Ademais, as miñas comisións consisten precisamente en iso, en non ter comisións. Xa. E ti crees que este é o sitio de deixar a paz? Ya, deixaste que deixaron fora, non? Home, sí. Pero en riba das tumbas que limpiei xa mañán. Bueno, por un día que non limpies... Pero hoxe non é un día calquera, Porque hoxe imos ter visita. Eu non quero andar despois na boca da lingua da xente, oíchesme? O que me faltaba. Porque sabías que íbamos ter visita,
non tirás a facer de muros. A ver se chegou a ter que ler o silabario. Mira, a mí non me compliquedes, Que non te compliquemos. Mira, Xosé, as cousas hai nas que facer como Deus manda, Ai, sí. E pódese saber como manda Deus? Dende logo non como ti pretendías. Así a pá e listo, no medio do campo, sin máis ni máis. Máis limpio, non sei, pero máis natural. Xa, como os animais. Menos mal que estaba ali Pedro e supo sin poñer que se fora por ti. Manuela, Mira, estándoles conformes, ademais todo o mundo fai así. Todo o mundo non. 4 artistas Manuel. que salen na televisión. Manuela, Que raro que era usted. podía xugar con Manoli. Mire, a Manoli ni me la toque, o eu. E tu que fago? Mire, papá, non me rompa a cabeciña, Que, por que non se vai por ser cuarto a estudiar a tabla dos 5? Ese a las 6, hombre. Pois a dos 7. Esa chupada, la teño chupada. 7 7 por 7? 49. Que? É o teorema de Pitágoras. Sabe o teorema de Pitágoras? Eso no ven en meu libro. Entendes? Vaya por seu cuarto e estudie todo o que ven no seu libro, Os conxuntos. Que conxunto? Non sabe lo que son os conxuntos. Ai, Xosé, como lle fagas caso a papá vai learse, non xa verás. Váyase po cuarto. Pamela, porfa. Nin porfa ni nada, papá, que estamos de loito, usted non ve. Pero ainda. Ou aínda malo que nos queda, como Se levar máis de 2 horas con un morro. Non ves? O que che escoita a ti cando está detrás das portas. A ver se vou ter a culpa de todo o que pasa. Veña, papá, váyase po cuarto Teño dunha vez. fame, hombre. Mira, o que imos facer é que cando veña Pedro coas bolsas do supermercado, daslle algo dos aperitivos. Sí, vale, vale. Que lle deo a que? E aunque só será un bolo, Para que hombre. despois nos quedemos cortos, Aunque só sea un bolo, Sin hombre. un bolo ni nada, Po cuarto e a calar. E xa veremos, Xa veremos, pero de comer nada. Bueno, Xa veremos. váyase, váyase. Pero ti viste como se pon? É que ten fame. Fame. Bueno, e máis, a papá gustalle un pouco fastidiar, xa sabes que é moi fastidioso. Pouco non, eu creo que moito. E de todos os xeitos, ti xa sabes que papá tamén está un pouco, non? Un pouco non, está moi. Ai, bueno, ímonos a deixar de tórminas e ver se veñen estes dunha vez. Ah, sí, moi ben. E eu que fago? Ti mellor séntate. Eso, ti non fagas nada, a ver se estropeas. Compraste mo marca? O qué? O marca? Vaya, hombre. Un día como hoxe, e ti solamente se te ocurre falar do marca. Só non é para mirar as quinielas, muller. Mira, Xosé, non me busques, que por culpa das quinielas estamos agora como estamos. Tanta múltiple, más tanta merda. Bueno, vale. E agora podese saber onde vas? A mexar. Onde pode ir a mexar? Vaya, hombre, vas pa oficina. Mira, pasas máis tempo no retrete que no salón da casa. Que ten de malo? Solamente che falta recibir ali as visitas. E que ten de malo? Mira, non me quentes que non hai con quen falar, Xa me cortaste las ganas de mexar. Hai que ver como te pasa, é total pa nada. Queres cargar a pala en algún sitio, home? Ti crees que este é o sitio? Xa tes que deixar onde fora, muller. Home, onde fora sí, pero aquí... Esta sin vir. No, xa. A ver, onde queres que ajar? Por aí, onde sexa, Vale. calquera sitio. Sí, en calquer sitio non, nun sitio concreto, que logo lías. Pois mira, aí, nun sitio concreto. Sí, pero cal? Xosé, guárdala no cu. Pero... Non lle fagas caso, home, non lle fagas caso. É mellor deixalo por imposible. Iso é o que lle enseñan así, a escoitar detrás das portas. Pois entra e parte a boca dun revés, a ver se se cola. 7.000 pesetas de autobús pa que vai ao así onde lle enseñan a escoitar detrás das portas. Bueno, entras ti a partir a boca ou vou a ter que entrar eu? Parto ya, xa o creo que lle parto. A jola mismo lle vou partir a boca. Abó, vai ser mellor que veña polas boas, Me parece que como non vayas ti, el acá non ven. É que me ten medo, Ves? É que me ten medo. Bueno, mira, entras ti ou entro eu? Solo. Pero vas a precisar reforzos. Bueno. Trae, veña, vai.
Veña aquí que yo... Ai! No me digas que... Foi un níquel. Un qué? Un níquel, unha bola que había no chan. Se mirara onde poñan los pés en vez de ir mirando para el tronte. Como iba mirando pa teu pai. Bueno, total nada, unha torcedura de nada. Torcedura. O que pasa é que é o aguantador, Que xera que miras? Que aguantanador. Non me fajas rir. Ainda me acordo cando te levamos ao dentista, Eu vou te catar a silla para que che poderan quitar a muela. Sin anestesia, Ademais pillaba a lengua coas tenacillas. Pero, home, como non che iba a pillar a lengua cas tenacillas? Donde se veu que un señor odontólogo doctorado en cirurxía bucal se pillara a lengua Un cas barbeiro. tenacillas? Aquel animal era un barbeiro, ríase. Non me digas que non se ría cando Como non tiraba. se iba a rir coa cara que ti poñías? Veña, anda que che axudo. Apoia. Ti dirás que me caixo, non podo. Pero fai por poder. Merda, díxache que non podo. Que non digas esas palabrotas, home, que sin de papel toma mal exemplo. Deixa que me apoye. Podes? Veña. Ti dirás que me caixo, pero quixera que miras. Veña, home, que non temos todo o día tamén. Aproveitas calquer momento para sentarte. Non me podo tirar, non me podo tirar. Por qué? Non sabes se partir a cadera. Tamén se partía eu a crisma. Séntate aí que temos... Ai, asesino, que asesino. Total, por unha tercedorinha de nada. Si non te meteras con vellos. Que enseño ocurriría esta dichosa excursión. A tua muller. Papá, ocurreuse-me a min, vou ir adentro e voulle partir a cara. Manuela, parece que son eles. Pedro, Sí, estamos aquí. estás hinchando. Tamén se me está hinchando a min a napia, vais a Juan. Pero ainda estás así, muller. E o que queres? Este que se lle dou por romper un non sei que. Esbareico. Vaya tamén ti que oportuno eres. Ai, que bonito, onde me caches? Ave María Purísima, sin pecado concebida. Cheira. A que cheira? A rapaza, que te cheira, a rapaza. Pero tía Esparro, como iba a cheirar a rapaza? De momento imos termos bastante sorte. Bueno, igual, se non cheira, cheirará de un momento a outro. Pero será posible? Porque había de cheirar a miña filla se sempre foi moi aseada, hombre. Para non cheirar, máis que aseada tiña que ser incorrupta. Mira, é Manoli, miña filla, onde está? Manoli morreu, mamá. No, pero dijo onde a puxeste, non ver? Na cama, mamacilla, na cama. Na cama, como deu irmán. Eu rompime. Mira, sacaste os pantalóns, miña filla. No, mamá, ainda non me dou tempo de desenvolvela. Pedro, eu rompí unha perna. Non me esperaba menos de ti. Bueno, o que temos que facer é organizar. Sí, ímonos a organizar canto antes de que nos collagaran. Veña, pois vamos indo. Mira, ai, miña filla, que eu quería que se cumplira a miña última voluntade. Querrá decir a súa última voluntad, costume é. É que a última voluntade que quero que se cumple é miña, José. É que, mamá, gustaríame tanto amortexar a vestidinha de rosa. Bueno, Pois sí que che un capricho, tamén se un non vai a poder ter un día un capricho, vaya por Dios. Bueno, a ver, tampouco pasa nada por poñerlle un detalliño ou algo así, non? Non, nada de modernismo. Quero un vestido inteiro a con vuelo, largo. Quero que vaya vestida como se fora unha princesa. Bueno, Queredes vestir a Manoli como unha princesa, e ainda se vai a levantar de noite e vai vos a tirar dos pelos. bueno, ti tampouco creerás nesas patrañas, Querida, a estas alturas, as miñas ideas sobre a tradición e o protocolo están fora de toda a dúbida. Agora que tampouco hai que pasarse. É unha putada abusando de que ela está morta, e que irá despois un vestido de color rosa. Abusando de que ela está morta, eu estou coxo, Que se non cajo me todo cuidado que cajarse. Oxe, non digas por calle. E tiña na boca, que vou conversar consentín que a nena morrera na cama, non? Ao parecer, morrer nunha excursión non é elegante. Eu admito que é de elegancia, pero mortallala con vestido rosa. Iso é unha carallada. É un antoxo, Xosé. Sempre me fixo ilusión vela vestida de ese color, pero claro, a rapaza tamén era tan levantisca que con tal de levantarme contrario, porque hai que ver como se vestía esa rapaza tamén, Dios a teña na gloria,
pero a rapaza era un pendón. Sería ya a súa tía. O cabrón do seu pai. Aurelia non espera. E sabedes tamén o que non estaría mal, minhas fillas, o hábito do Carmelo. Ai, non. O vestido rosa e non se fale máis. Sí, mamá, mira, o vestido rosa é o tal, non estés a discurrir máis, mamaciña. Bueno, muller, pois está. Ademais, que podía dicir o noivo? Parecería un desaire, Por xa me convenceches, o vestido rosa xa está acorde. Veña, veña, O que sexa, pero axiña. antes de que acorde, vámonos. Noite, moita perna. E ti quedaste fora de xogo? Partir a perna, Non ten mal a coartada. Vistes palabra, Palabra de honor. Se a palabra dona, Home, claro. E o chaval ese, que é? quen? Quen vai a ser? O noivo da Manoli. É executivo, boa. Eso é bo nome, filho. Non ten mal, que ter un bo soldo. Bueno, tampouco hai que exagerar, O rapaz, digamos que é un executivo mediano. Ou se xa que beixiño. Non, quero dicir que estás comenzando, boa. Bueno, co tempo se medrará. Vou un intra a tienda. Vas a polo vestido, miña filha? Sí? Volvo de seguida, Mira, Aurelio, a ver se o encontras así que teña dúas moñiñas, que se fan moito máis gracioso. Ei debes de atopar, A ver. Díxome Manuela que me deas 2.200 euros. 2.200 euros. Que menos, non? Un vestido que vai trajar a terra. Pero unha filla é unha filla, non? E 2.200 euros son 2.200 euros, non te jode. Home, claro, pero é para o enterro da túa filla, Bueno, ven, ande, soltalle a pasta, dalle os cartos e non te fajan máis de rojar. Ademais, para que sirve un pai se non é para isto? Non poden estar tan caros, teñen que estar de rebaixas, que estamos en abril ou en maio xa, Non quererá que lle compre a mortaxa nun saldo. Tacaño, dana... Rasca! Non lle des máis voltas e fluxa o puño, veña. Toma, 1.000 euros, E non se fale máis. 1.000 euros. E por Ei suposto, de ver o que vou atopar, por suposto que é a derradeira mortalla que lle merco, Bueno, vou á tienda antes de que feche. Ti non te vas vestir? Quen eu? Sí. Poñerás o traxe negro, non? Pero é que eu son un coxo reciente, sabes? E doime, aínda me doi. Pongan que se o gris. Pero é que non entendes, Pedro, é que non se trata de cores, é que non podo poñer. Pois pon alo menos un brazalete. O seu sería un traxe, sería todo un detalle, pero pon un brazalete, polo menos. Pero se non leva ninguén a boa. Non sei, pero a mí non me parecería ben que o recibieras así, sin ninguna señal de duelo. Ainda han de pensar que estamos locos por soltalo. É contento, sí, pero con moderación, eso sei. Pero se eu quero colaborar, eu quero colaborar. O que pasa é que me doi moito perna e non podo poner. Pon unha jarabata negra. Por que terás unha jarabata negra? Si, vai ao cuarto e mira no armario a ver se hai algo por aí. Se o día do meu entierro o meu pai me fai unha cousa así, eu non sei como tomaría. Non sei. Non, eu xa sei que as mulleres son moito máis sensibles para estas cousas. Si, home, si, é total a ti que traballo che costa. Poñer un traxe sería todo un detalle, pero que lle vamos a facer? Papá, É a meniña? Pareceu-me, non pareceu-me. papá, Si, era. papá, estou viva. Pero que dis? Estou viva, papá, estou viva. Ai, xa está outra vez. Pero que di? A rapaza que di que está viva. Pobriña. Eso é ben que non se acostumbra. Ao acostumbrarse non pasa nada. Lástima de filla. Estou viva, papá. Que dalle. Non é que se xa unha maravilla, pero pode valer. Parte xa alma. Quen? A nena. Ah, xa, claro. Si, xa lle dicía eu que non se acostumbra. Non volveu a Aurelia. Pero muller, sin na acaba de beixar. É que xa teño todo listo. Eu solamente me falta peiteala e poñerlle o vestido. Ai, vaya por Dios, minha filha. Eu hasta che botar unha. Non, mamá, deixa de estar. Agora xa non está un panado. Bueno, agora solamente
xente a estorbar. Non te preocupes, en canto chegue Aurelia e miña irmán, enseguida arranxamos entre as dúas. Ai, Dios, bueno, mira, xa sei o que teño que facer, miña filha. Mira, non terás por aí un cacho de tela negra? Un cacho de tela negra? Para que queres ter un cacho de tela negra? Valle facer un brazalete a este. E logo ti non vas a poñer un traxe negro? Pero que eu estou coxo, coño. Pois moi ben, vai recibir a xente así, de medio loito. Demasiado estou aquí aguantando cunha dor de collóns, eh? Pero que dolor, home, que é o que tes, sabes? Moi ben, daremos as notas, é o que ti queres. Que nota, en que... Pero será posible? Ti crees que é maneira de recibir a rapaza así? Ou a xente que vai a vir co noivo? Manuela. Usted que quere ahora, papá? Eu quería vestirme de mariñeiro. Usted ha de poñer o que eu lle mande e acabouse. Todo cuarto ahora Pois mismo. mira unha cousa, cando veña a dar visitas, si non me avisa de mariñeiro, cago en un pelo. Ai, Dios mío, pero ti verás, muller, pero ti verás. Ai, que cruz! Cada día está peor. Xa ves que internaron algunes. Mira, Pedriño, ahora non é o momento de mirar onde vamos a internar a papá, eh? Xa non sei nin onde teño que Eu sempre fui un partidario de cando son vellos de secalos. Sí, agora din que o mellor é disecalos, pero eu atopo unha atolada a gastarse tantos cartos en iso porque son tan ordinarios. A min contaba que non me mordan. Isto non lle mordeu a ninguén, Que eh? non sepamos. Has visto, chiqui, iso pásales. Meu tío sempre chegou a morder moi pouco. Estuvemos a piques de quitarlle os dentes. E agora xa ves, dásele por internet. Pois tú este ter moita suerte. Si, foi unha sorte. Mamá, píntoa. Non, a cara lavada é moito máis natural. Eu decía porque está moi pálida, como está morta. Nunca me gustaron os mortos pintados. Resultan insolentes. Dá a sensación que están a dormir e erganse dun momento a outro, estrágano todo. Un toque nos ollos ou nas ojeras, nada máis, miña filla. Bueno, como ti digas. Oe, Pedro, estuvo a acordar a mí na cociña que nos demos refrescos. No. Así que baixas a taberna e traes os poucos. Pois sí que vou. Vai, que anda, e non tardes. Pedro, Sí? subo un pouco tinto tamén. Sí, home, non se Ni hablar! Ni hablar! Ti estás parvo ou que? O que nos faltaba. Home, coxo sí, pero por riba que collas unha carena. Coja osa, muller. E se cho ocurre. Non ten remedio, José. Bueno, volto de seguida. Vente pronto. Está jodón o vello, eh? Está jodón. Hai que ver que manía con que bebo. Bueno, mira, vou xa decir unha cousa. Está ben que esteas coxo se seu teu justo. Agora un coxo borracho xa é demasiado, eh? Pero é que o viño fai esquecer. Sí, home, sí, as penas do amor. Y el vino hace olvidar. Las penas del amor. Que pena, verdad? Onte tan felices. E hoxe mercando a mortalla a ficha. Verdadeiramente non somos nada. Verdadeiramente nada, meu fillo. Xa tiña que estar aquí, xa tiña que estar aquí. Pero sin nada, acaba de beixar, muller. Mamá, non digo Pedro, digo Aurelia. É que non a podo petearna mentras non lle poño o vestido, senón ala vai. O mesmo na topa, o rosa precisamente non é a cor de moda. Claro, o que pasa é que non lle deste máis que 1000 euros. O que? 1000 euros? 1000 euros, miña filha. É máis que suficiente. É máis que suficiente. Sí, e non estamos para tirar os cartos. Mira, ti todo que non sexa gastar os cartos nas quinielas e tirar cos cartos. Un momento, unha quiniela se acertas que? En cambio unha mortalla, que? Materialista. E que és un materialista? Eu cando te conocí non eras así, hombre, senón non me casaba contigo. Pásale a todos igual, son todos os mismos, miña filha, son todos iguales. E pódese saber como son eu, non? Un tacaño, eso é o que és ti. Un tacaño, eso. De alguén se me pejaría. Ah, non sería de min? Prefiero non sinalar. Dalle, mamá, dalle, que teu. Dalle, dalle, que te. Pase para! Pase para! Non me gustas, non me gustas. Ai, en riba de caldo, sopas. Sí, claro, dádelle todos estes espectáculos e os vellos colleno todo, pero que todo, todo. Pois cando colleu vou no poñer para que non se dé conta de nada, Sabe o que dixo? De nada. Bueno, se está ben, E deixade brochado palmadas.
E ti vaite para o cuarto a arreglar, mentre non ven Aurelia. Que despois veñen as presas. E a mí ganas me dan de levantarme e poñer todo patas para arriba. Ai. E suspender o enterro. A mí non me amenaces, Deixamos xa de parvadas, Porque mira, se me amenazas outra vez son capaz de coller a rapaza e metela no frigorífico e non sentarla hasta o ano que ven. Pois por min cando queiras. Pero vos estades a falar de bromo. Pasa para dentro. Pero usted non ve como se pon, mamá. Que me poño? Ti pos. Pasa para dentro, arranxar. Mira. Eu desde logo, José, non sei como podedes decir isto en broma, Non sei como podedes decir isto en broma. Ou se xa que chega unha señora co seu filho, a que lle dis? Que lle dis? Mire, señora, tuvemos que suspender o enterro porque aquí o seu pai non quería gastar máis de 300 euros na mortaxe. Porque é o motivo, non, José? Hai que ser serios, Eu non digo que vayamos a suspender o enterro, boa. E menos a estas alturas. O que pasa é que non se pode consentir que a joven aún. Mira, Que mira ti que quedarse coxo. Que ponte un traxe negro. Que 300 euros son unha miseria. sí, teñamos as festas paz, esos son chorneros. Pero que nervios, nin que. E hasta certo punto é lógico. Teste que facer a idea de que é o seu primeiro entierro. Sí, pero non. Tamén é o meu primeiro entierro e creo que conservo a calma, Demasiado, diría eu. Como que hai que saber controlarse. O que pasa, Xosé, é que os homens importan polo menos estas cousas. Tendes o vosso mundo, os vosos negocios. Pero para unha muller estas festas íntimas teñen moita importancia, porque teñen moi poucas oportunidades de mostrar a súa valía, de realizarse, como din agora os xóvenes. En fin, que debía ser agora un pouco máis comprensivo, Xosé? Bueno, sí, non digo que non, pero vamos, Teñamos a festa en paz, Si é por min, mamasiña, xa sabe que a temos. Guárdame este símbolo de mí. No seu primeiro entierro, que pasaba? Acórdame que eu no meu primeiro entierro, que mundo de xente, Dios mío. Había un montón de xente. Tamén tiñades máis servicios e as casas eran máis grandes. Sí, home, sí. A máis, facíase todo máis barato, tamén. Tamén contabades con máis preparativos, eso. Imagínese que tuéramos que meter aquí a 2000 personas. Sí, home, sí. Pois, en cambio, parece que morremos de tapadillo. Tamén temos o mercado. Os que morremos noutros tempos non nos acostumbramos a isto, meu filho. Mire, aboa, estou pensando en escañolar esta perna. Vaya por Dios. É que necesidade tes que non ter nada roto. Para non ter que dar explicacións. E así tamén quedaría máis convincente. Non creo que che vai a dar tempo, É unha muleta. Eso vai che injusto, José. Daría a sensación dun coxo antigo. Pero ter muletas na casa, ti. Porno. Quen se iba a jurar que me iba a pasar unha cousa así? Pois entonces asume que é un coxo de circunstancias e non lle diar máis voltas. A ver, que vos parece? Vaya, muller, por fin chegastes. É que nos din moito. Aurelia, eres ti? Sí, mira. A ver, que che parece? Sobrou algo. Tiven que poñer do meu bolsillo. Vaya por Dios. Mira. Mira. Ai, Que bonito. o color é precioso, é precioso. Ai, que bonito. Tal como queríamos que ver, mamá. É precioso o color, Xosé. E non é un poquinho altera? Pero que sabrás ti de cores? Xa veredes cando vexame. Teóricamente non debería de verlo, que pois está morta. É coa harmonia, miña filla, coa harmonia. Ademais, a rapaza de poñer o que eu lle mande, que por algo son súa nai. Só que o escote parece un pouquiño... Xeneroso. Que va, bueno, según como se mire. Bueno, claro, según se mire se lle pode ver. Pero que se le pode ver, mamá? As chuchiñas, pero si que non as Ten unhas boas chuchiñas que las vi eu, unos melóns así. Ni os peitos da rapaza para deixar paz. Non será posible. Iso é incesto, non? O que nos faltaba, un ben incestuoso na casa. Pero si só foi unha miradiña, muller, que tampouco pasa nada. E sabes, Aurelia, tamén o que se pode facer? Poñer un paniño de respeto. Mira, jústamos, non? Sí, a min encántame, moi bonito. Pois veña, vais a poñer antes de que colla frío. Mira, por que non lle pos ti? Ai, sí. Si poño ti, e así, mentras tanto, arreglo eu, porque todas estades moi peripuestas e a vida non me cambiei. Pois sí, sí que vou. Mamá, e usted podía ir tamén, botaba unha ollada e daba unha opinión.
faría Cristóbal Colón si o día do descubrimento partira unha perna? Ai, non che sei. Seguramente que o houbera descoberto coa perna rota. Non o crea. A tripulación farta de tanto mar bravo e ao ver mermada a súa autoridade, amotinaríase. Ti crees, meu fillo? Teña por seguro. E foi unha sorte, porque Colón non estaba libre dunha trompetada. Nosa, eso pode lle pasar a calquera, eso tamén é certo. E ainda hai máis. Que faría Cleopatra? Pregúntome eu. Que faría Cleopatra se a víspera con Xulio César se partira unha perna? E o que é máis importante? Que faría Xulio César? Teríalle interesado a Xulio César ligar con unha coxa? Nunca o sabremos. E o cabalo de Troia? Imagínense o cabalo de Troia. O de Cervantes xa é máis previsible, porque se en vez de partir un brazo parte unha perna, xa non sería o manco de Lepanto, sino o coxo de Lepanto. Con Tarzán a cousa non ten dúbida. Se de pequeno a cair do avión tivera a desgracia de partir unha perna, non digo que non lograra sobrevivir, pero xa non chegaría a ser Tarzán en toda a extensión da palabra. O feito variaría moito, sobre todo pola asociación de minusválidos, non creo? Como verá, unha tropetada pode facer estragos, alterar os acontecementos, ou mesmo cambiar o rumbo da historia. Entón non poden por menos preguntarme que repercusión terá esta coxeira no futuro da humanidade. A boa. A boa. Oxe, que ti vi. Mira que teño mala suerte. Por forza, hoxe me tiña que pasar unha cosa así. Ainda non viñeron, cuñado. Xa ves que non? Bueno, vou meter isto ao frigorífico, Se imos celebralo, vou ter que sonreír. Terei que sonreír, terei que dicir algo ingenioso, non sei. Terei que improvisar algo, porque as miñas frases prefabricadas sempre se me atragantan. E ela mentras triste. Debía de sentir náuseas, pero só sinto que non sinto. Encontrei-me cun amigo, cuñado. Na cociña? Non, home, non, abaixo, por eso tardei tanto. Ai, xa. Un antigo amigo. Por diante da guerra? Sí, por diante da guerra. É que che dixo? Pois díxeme eso, que amigos aqueles, por diante da guerra. Sí? Bueno, pois ben. Que? Pero podes saber que estás a facer aí? Estou facendo compañaros, Tanto como hai que facer na cociña, ti posta aí de cháchara. Deu na cociña son un desastre. A ver, home, vente para dentro, botame aquí unha mano. Bueno, vou. Ese conto xa está moi gastado, Pedro? Ese conto xa está moi gastado. Truxésterme os huevos afortunados? Pero son un cuarto, está no frigorífico. Moi ben. Bueno, eu vou, pero insisto que... Botame unha mano. Na cociña nada. No, tamén, seguro que tamén fixeron marisco. Está visto que só non saben gastar. É iso que lle dixen que fixeran algo sencillo, sin ostentacións. Todo arreglan cos cartos. Ai. Papá, Que, filla? papá, non deixes que me enterren. Non, claro, non te preocupes. É que me van a enterrar. Pero é que non queres? Teño medo. Pero por qué? Penso que ainda estou viva. Pero é que non sei que dicir. Dixestes que ibas a impedilo. Si, sei que cho dixen, o que pasa é que non sei o que podo facer. Impedilo? Claro que vou impedir, o que pasa é que verás as cousas complicadas, sabes? Vai a ser complicado. Complicado por qué? Ti podes, tens que impedilo. Verás, estou coxo, non podo facer nada. Coxo, non vas poder salvarme. Queres dicir que coxo non vas poder impedilo? Claro que vou impedir, filla. O que pasa é que non sei como. Entón estou perdida. Non, filla, non. Vou ter que estar morta para sempre. Penses agora neso. Así que é verdade o que di mamá. Mira, se non partira a perna xa estaría salvada. Faime caso. Dixencho en serio. Cando seas maior, non terás que morrer, porque eu terei cambiado o mundo. Pero non o cambiastes. Que encima supoñer que me va a pasar unha cousa así, tens que entendelo, Pero filla. ti sabes que estou viva. E se morro xa non volverei a estar viva nunca máis. Filliña, que aburrida eres. Sempre queda unha posibilidade.
Unha posibilidade. Cando era pequena cantabasme cancións, tantas cancións para isto. Solo me queda unha posibilidade. Ti que faz aquí? Pasa po cuarto, hombre, para caerse inmediatamente. Pódese saber que lle estabas dicindo a rapaza. Están metendo cousas na cabeza e despois ela non pode morrer tranquila. Solo falábamos, muller. Que pasa? Este que lle estaba dicindo non sei que a nena, xa sabes. Trataba de tranquilizala. Xa, como se ouvira. E filla miña, non? E niño tamén, non? E máis, estou no meu dereito. É miña obligación a porme. Ah, o sea que se trataba deso. Estás poñendo trabas desde o principio para que todo salga ao revés, non, Xosé? Creo que debemos impedilo. Mira, a ver se non vai a querer que enterremos. Non sei, hai xente así. Oh, pois claro que hai xente así, pero hai xente que quere chamar a atención. É xente sin principios, sin tradicións, nin raíces. E ti queres que a nosa filla sexa unha desas? Eu non dicía tanto, nin tampouco sei o que sería o mellor para que vai me vela así. A todos nos doi, Non é o mismo. Ai, non? E logo, por que te crees que vamos de loito? Bueno, é que eu... Ademais, as cousas hai nas que facer como Deus manda. E é mellor ter unha filla morta e debidamente enterrada ca unha filla morta e insepulta para toda a vida. Sí, pero eso dai, xa te digo. Pero dalle, a todos nos doi, Pero non te vas a poñer así o día do enterro. Claro, poñela nerviosa. E que se sinta insegura. Pero agora está asustada e non quere. Normal, normal. E, ademais, ela mesma non hai tanto, dixo que estaba de acordo con todo isto. Pero... Ademais, mira, a morte é tan confortable que un non se acorda de nada. Claro. O ti acordaste de cando te enterraron? Non sei. Acordaste ti do día do teu enterro? Non logro acordarme. Pois claro que te enterraron, como a todo Dios. Quizá, non sei. As cousas son así, Xosé. Non teñen volta de folla. Aí chega un momento en que un morre e ten que permanecer morto hasta o mesmo día da morte. É lei de vida. E non lle deas máis voltas. Xusto. Non sei o que dicir, ni o que facer. O único que sei é que me dói esta perna. Claro, home, doiche, porque a moves. E o estar nervioso, síguela movendo. O importante, Xosé, é que mortos ou coxos esteamos quietos. Como a ti. Pero ti non estás así, muller. A mí só me queda un nada de nada. Mira, e seguimos traendo xa as cousas. Sí? A usted que lle parece? Sí. É mellor poñer a mesa que estea todo posto para cando veña non andar despois dun lado do outro. Veña, pois vamos entón. Vamos, Veña. vamos. Faltalle moita rapasta? Nada, sopa ideana. Pois veña. Cuñado, que lle puxeste ao centro deportivo? Puxiño en dous. Xa sabes que Carping non xogan, non? Sí, xa sei. Bueno, pois ese tira cos cartos. Xa verás como ese dor nos dá cartos, Pedro. Bueno, alá ti coa tua lideira. Sempre paso o mismo cos canapés. Ou falta pan ou sobra bonito. De pouco sentido teñen no cálculo, Dios mío. Parece mentira que sean miñas fillas. Bueno. Si non hai máis que o que trae aí. Cuñado, non conseguirás, está en plan duro. É que é de moi mala educación. Que cheguen a mesa cos platos empezados. Son galletas, bizcochos, manises. E por que non tuxaste as almendras? Tamén as truxemos. As cousas non se fan ben ou non se fan. Dicíale que antes a Xosé que no meu enterro hubo máis de 2000 comensales, meu fillo. Ala, carallo, como se nota que non lle custa jalar. Pero, que está a facer? Estás coxo. Gracias. Bueno. Non me dirás que o español leche que non era difícil.
Oi, que onde abriestes eso? No, bobo. Que? Que bobo, bobo. Pedro, pon aí esas servilletas. Que foi o que che dou teu sogro? Nada. Daríalle canapés ou bolos? Sí, pero un solo. Elsa sabemos como está, home, pero ti, por favor. Ai, Dios mío, que barbaridade, que escándalo, Jesús. Bueno, tampouco é para tanto. Jesús, vaya por Dios. Tiñámonos que deixar sin merenda. Ai, Dios mío. E penso traballamos nós tanto. Que barbaridade. É que é de moi mala educación que chajan as visitas, sabes, a todo isto empezado. Isto Chivato, non pode que eres ser. un chivato, nariz de gato. Oi, que eu non son Xosé, non me ando con carallada. Rita, Rita, parece mentira en ti. Parece mentira. Sabes o que che digo? Que estou moi cansada, Xosé. Estou moi cansada. Esa gen vai a facer o ridículo. Esa non vou a ser eu, porque é o entierro da tua filla, que non é da miña. Oístes? Vos falta por moito. Xa casi está. Pregúntale se se acordaron de velas. Sí, 4. Vaya, que elegancia. Gústache? Sí, xa o creo. A ti gústache? Está ben. Está moi guapa, miña filha. É a menina que dale pouco odeiro tarde. Que hora é? Non sei. Xa deben de estar a chegar. Encendeste as velas, Aurelio? Sí, mamá, foi todo un acerto. Ai, miña filha. Cheira. Vou botar un vistazo a velas. Que tal? Gústache? Guapísima. Gústalle, mamá. Quedou guapísima, meniña. Guapísima, guapísima. Ti estás guapísima. Ai, Dios. É novo. No, tiño no armario xa hai tempo e fixiños as reglas. Pois quedouche precioso, Que tal está, Manuel? Está guapísima, quedou preciosa. Ai, que bonita está. Foi unha suerte que vos desideradas polo vestido rosa, miña filha. Bueno, xa estamos listos. E parece que vai a dar tempo a todo. Agora agardar. Xa deberían de estar aquí. É a hora en punto. Mira que tardan. Mira que se non veñen... Virán. Non sería a última vez que unha noiva quedara composta sin enterro. Non sexa ridículo. Xa estamos listos, ha dado tempo a todo, afortunadamente. Agora a esperar. Xa deberían de estar aquí. É a hora en punto. Mira que tardan. Mira que se non veñen... Virán. Non sería a última vez que unha noiva quedara composta sin enterro. Non sexa ridículo. Xa estamos listos, ha dado tempo a todo, afortunadamente. Agora a esperar. Xa deberían de estar aquí. É a hora en punto. Mira que tardan. Mira que se non veñen... Virán. Non sería a última vez que unha noiva quedara composta sin enterro. Non sexa ridículo. Rayose o disco, Rayose o disco. Rayose o disco. Insisto, xa estamos listos, ha dado tempo a todo, afortunadamente. Agora a esperar. Xa deberían de estar aquí. É a hora en punto. Mira que tardan. Mira que se non veñen... Virán. Non sería a última vez que unha noiva quedara composta sin enterro. Non sexa ridículo. Xa estamos listos e... Parece que chamaron a porta. Ai, non sei. Eu non oí nada. Pedro, por que non vas ver a ver quen é onde? Ai, sí. Agora sí. Quen será? Non teño ni idea. Pois levántate, abre e así saberémolo. Veña, Pedro. Vai mirar así salimos de dúbidas. Ai, estes homes. Mira de que ten. Ai, pero que sorpresa. Que sorpresa. Doña Encarna, usted tan guapa e tan joven como sempre. Ai, nada, filla. É tempo non perdoa. Pero se é doña Encarnación. Que tal, Marianito? Ai, pero mira pa Marianito, si está feito todo un home. Xa o creo. Perdoen que non me levante, pero é que tive un accidente. Ai, non me diga, co coche. Non, aquí na casa. Eso. Nada, pisei o bastón do avó, esbarei e unha tropetada. Nada, os homes que son uns brandos. Blandos. Dicen. Algúns.
Este non vai a ser unha excepción. Mulleres. Este o que é un quisquilloso. Eso é o que é. Que me vai a contar vostede a min? Cando mataron o meu home? Nada, uns gamberros que non saben que facer para matar o tempo. Oi, é que non se pode imaginar como se queixaba. Berraba continuamente. É que son. Os grandos, xa te digo eu. Total, para catro cuchilladas, que non era para poñerse así, pero... É que son tremendos, os grandes, grandísimos. Ai, si eles tuveran que parir. Bueno, acabaría su mundo. Señora, perdoe que discrepe da súa opinión. Pareu vostede algunha vez? Ah, non, por suposto que non. Entón non pode falar con coñecemento de causa, non lle parece? Bueno, eu prefiro non entrar en ese asunto. O que lle rogo é que se senten, por favor. Un momentiño, doña Encarna, que faga as presentacións. Mamá, vostede non conoce a doña Encarna, verdad? Non tuvo o prazer. Doña Encarna, esa de aí é mi madre. Moito gusto, señora. O justo é meu. Ese é Marianito, mamá. Ai, o noivo da meniña. O noivo da meniña. Moi xeitoso, Xeitosísimo. Xo creo. Tiña moitas ganas de coñecela. Ou se sabe usted o executivo. Sí, bueno, modestamente. Un oficio de moito futuro. Sí. Vaya. Un oficio de moito futuro, distime, filha. Sí, mamá. De cousas novas que hai agora, Dios mío. Nos meus tempos non había executivos. As execucións facían os verdugos. Bueno. Ai, mamá, como está, mamá? E unha cousa non ten nada que ver coa outra, mamá. Ai, non, muller. Non ten nada que ver unha cousa coa outra. Pois claro que non, avó. Os executivos non executan a ninguén. Bueno, a ninguén en concreto. Agora executamos en xeral. Que xeitoso este rapaz. Por non sabes ti, meu filho, que me tranquiliza. Pero séntense. Oh, sí, senten, por favor. Séntense agora, séntense. Non sabe canto me alegro con a perna non fora nada. Bueno, tanto como a nada. Nada. Digolle eu que non foi nada. Me vai a contar vostede a mí. Cando mataron Non queren tomar algo? Tomen algo, por favor, Manuel. Ofrecelle aí algo, miña filha. Que? Non, moitas gracias. Ai, muller, uns aperitivos. Nada, unha cousiña de nada destas que puxe aquí meu cuñado. Bueno, por non despreciar. Marianito. No, querida, gracias. Eu non, miña filha, que teño moitas dúas de estómago. Bueno, pois eu vou entrar á cociña. Ai, non, deixa, que xa vou eu. Pois vai. Ai, pois hoxe... O día estuvo maravilloso, Foi un día espléndido. Sí, lástima que non deixara de chover. Bueno, a choiva según se mire pode resultar agradable, O malo é cando hai vento. Bueno, o vento tamén ten o seu encanto. Pero non cando é furacanado, Pedro. Deixando dun lado o vento, polo demais foi un día inmellorable. Bueno, eu estou totalmente de acordo con vostede. Nos meus tempos dicíase que un día así era un día de cans. Ai, sí, é porque... Ai, non se sei, pois será porque aos cans lle gustan os días así. Bueno, o que uns accidentes meteorolóxicos inturbin a meteoroloxía non ten por que sumirnos no desánimo climatolóxico, Das nubes para arriba o día foi espléndido. E máis, eu diría que esa tormenta desafortunada, según se mire, podría ser a prova que demostra a existencia do tempo. Nas alturas, claro. Querida, Dime. sabes que che creceu erva na cociña? Oh, bueno, quererá decir musgo. Bueno, sí, musgo, pero tan alto que parece erva. E non ti non poderes nan tronte. Volvería a crecer, muller. Vaya. As tumbas xa se sabe. Eu non coñezo un nicho que non teña humidades.
É iso que os nichos, queiras ou non, cada día están moito máis impermeabilizados. Ai, esa é outra. A nós no Panteón crecen os toxos. Non sei de que te queixas. Eu xa lle dixen que hai que vendelo, pero ela nada. Xa, de acordo, Mariano. Pero eu xa me quedo ali ata que morra, fillo. Pásase o día limpando. Por suposto, dá moito traballo. Pero eu non sería capaz de vivir nun nicho deses modernos. Creo que me agobiaría. Nos meus tempos, cando eu era rapaza, claro, tiña meus pais un panteón fermosísimo, pero hai que recoñecer que donde se poña un panteón familiar... Eran outros tempos, hoxe costa máis mantelos, Estou totalmente de acordo con vostede. Vos tamén creo que tedes un moi bo, non? Sí, sí, ten todas as comodidades. A meniña tamén o merece, Quero que viva como unha raíña. Oi, así se fala, filliña, así se fala. Que xeitoso este rapaz. Xa o creo. Leva vostede unha xoia, unha xoia. Ai, estamos aquí falando. Cando realmente nós estamos aquí. Sí, xa, Claro. É o lógico sería que nun acto tan solemne como este estivera aquí o meu home. Ai, para aquelas malditas cuchilladas. non se preocupe vostede, doña Encarna, que o representa moi dignamente. En fin, eu sou rapaz, pero se quere. Eso podes xuralo. A rapaza está morta, non? Sí. Nos a rapaza xa fomos matando desde pequenas. Eu sou o filho Marianito aquí presente, tamén está moi Ai, boa sí, xo creo, señora, xo creo. Pero bueno, non ve vostede que é un executivo, agora. Ai, non. Non. O meu fillo xa estaba morto cando lle deron o cargo, Eu en iso tuve moita sorte. Non me podo queixar. Todos me naceren morto. Ai, que suerte! Bueno, mira, deixémonos agora con cousas tristes, porque ustedes viñeran ver a miña neta, non? Ai, sí, por favor. Pois entonces, saquémola e enseñémosla. Xa? Sí, por favor. Ai, Arden desexos de volvela a ver. Ai, fillo, tranquilízate. Estes rapaces. Este rapaz divino tesoro, xuventude divino tesoro, como decía o poeta. Sí, como decía o poeta. Mientras le colle una teta. Bueno. Ten razón, mamá, que é o momento de buscar a rapaza. Sí. Vamos, parece Sí. Si non hai máis remedio... Non parece vostede moi contento, Fájase cargo, non é polo seu fillo aquí presente. Con calquer outro pasaríamos mesmo, pero xa sabe vostede, un pai é un pai. Ai, é unha nai, tamén é unha nai, Pero xa vedes, agora nós xa non contamos, agora quen importan son eles. Ademais, voulle dicir unha cousa, que non perde vostede unha filla, senón que gaña un fillo. Oi, neso ten toda a razón o rapaz. Bueno, imos, ala. Bueno, veña, trae a mi niña. Aurelia, Trae, miña filla, trae a miña panxón. enseguida volvemos. Xa verán, é unha xoia. Non é porque si a miña neta, pero é unha verdadeira xoia. Que pasa? Veña acá, papá. Que facía? Nada vos, José. Estabas pintando que teña pinturas. Mira, levade a Tadio cunha cadena. Isto é o avó, non? Sí, señora, sí. O avó pa nosa desgracia. Vaya por Dios. Esta señora tan cachón de taboa, quen é? Non sei o que facer con ele. Está un pouco vivo, non? Sí, este é un pesadelo, home. Ai, que pena. Tampouco é para tanto, Pedro. Xa se sabe as enfermedades, xa se sabe o que pasa tamén con elas, Son cousas da edade. Xa verán que como co tempo vai a mesmo. O meu sogro pasaba o mesmo. Isto é un contestatario, iso que é? Un contestatario. Non morderá, supoño. De momento. Non que non sepamos, Pedro. Ai, tamén é un alivio, Ai, xa está. Xa o deixei atado cunha cadea e Aurelia quedalle poñendo un bozal. Por aí tiñamos que haber comenzado, muller. Bueno, a ver se ahora podemos estar un pouco tranquilos. Bueno, a ver, Direi de rapaza, muller. ahora sí, un momentillo que enseguida volvo. Trae a miña filla, trae a mi niña. Vaya por Dios. Tomades unha cerveciña? Ai, non. Sí, unha fertellería. Eu bebo pouco. Que non se diga, home, está mal. Non, moitas gracias. É un puriño, non queres un puriño? Se diga, non. Ah, no, eu non fumo, Como ven, o rapaz non ten vicio ningún. Dille que sí, rapaz. Eso está moi ben, pero que moi ben. Porque home vicioso, home ruinoso. Xa ven! Que resoen os clarins! Alejandro!
natureza morta. Bendigo día en que tiven a sorte de poñer os ollos en ti. Ai, é como se quere, non é unha maravilla como se queren. É o vestido finísimo, de un gusto exquisito. Verdade que sí, señora, eso foi idea dunha servidora. Bueno, elexido por min, por min. Ai, e as velas? Iso foi idea nosa. Pensamos que las 4 velas eran máis axeitadas. Bueno, simple lógica tratándose dun velorio. Podo darlle un bico? Non vexo inconveniente. Bueno, eu penso que Pedro ten un interés. Un momento. Nestes casos existe un ceremonial. A cousa non é que teña demasiada importancia, pero... Ai, que cabeza, que cabeza. Ai, que emocionante. Señora, a esta familia gustanlle moito as tradicións. E, de feito, xa é que no tradicional lle gusten as tradicións, ou non? Ai, sí. Por suposto, Pedro, por suposto. Pois eso, honralles, Mire, doña Encarna, usted non pensará que eu dixen polo interés, non? Ai, no, por favor, bueno. Ai, Chega que nada. ¡Ay, qué precioso! Preciosísimas. son de ouro macizo. Bueno, chapada en ferro, para dar maior sensación de austeridade. Poñas, fillo, poñas, tíos. ¿Cómo se dice, no? Grazas, cariño. A ver, miña filla. Vamos. Preciosas. Son preciosas, miña filla, preciosas. Nesto podes... Notan os hombres de ben. Podes estar moi orgullosa de mí, moi orgullosa. A ver, mellame usted, señora. A ver. Mira, Pedro, mira. Ai, é o que pesan, Leva razón, moi sobria e moi galega. Estilo medieval. Nena, vamos a ter pai tamén. Mira que monada, papá. Non é unha monada? Sí, unha monada. Son feliz. Moi feliz. Doime todo o corpo de felicidade. Alégrome moito. Penso que non vou poder resistir tanta felicidade. Pero non te fías. Como é posible tanta parvada? Non digas eso. Non sei se poderé resistir. Poderás, muller. Se polo menos puidera morrer. Pero morrer ata o fondo. Morrer ata non poder máis. Irás morrendo co tempo. Pero non me vas salvar. Eu? Está decidido. Nada se decide así de golpe, filliña. En de xamais se toma unha decisión. Se non está decidida de antemán. Quere dicir eso que é inevitable. Non, ainda que poida que non sei. Pero tan pequeno es. Es así de pequeno. Eu cheguei a pensar que eras invencible. Solo son un home, un e soio. Que podo facer eu? Pero ti sabes que estou viva. Porque estou, non verdade? Sí, claro, estás viva, sí. Para contra eles están mortos, non? Non sei, supoño. E ti? Verás, eu estou coño, entendes? Coño, non podo facer nada. Hei de quedar aquí inmóvil. Se ao menos puidera agarrar. Pero por que? Non conseguirás nada, filla. Que facedes? Que tramades? Que falades en baixiño? Xa sei que estades a falar de min. Da miña morte. Estades a falar da miña morte. Pero que non vos dades conta. Estou viva. Non. Non me enterraredes. Pero que está a pasar aquí? É que non me vedes. Móvome. Non, polo amor de Deus, non me traer coroas. Estou viva. Nin cintas, non quero cintas negras. O teu mozo non te olvida? A tua nai non te olvida? A tua familia non te olvida? Olvídame! Olvídademe todos! Díxadame aquí olvidada! Olvidadevos de min! Non me enterredes! Estou dormindo! Como é que non me vedes dormir? É que non o vedes? Por favor, non feche de la caixa! Vou despertar! Se por lo menos puidera mover unha man! Ai, fixadevos, estúpidos! Mirad os meus ollos! É que non vedes que vos vexo? É que non o vedes? Un espello! Trademe un espello para que o empañe! Respiro! Estou respirando! Como é que non me vedes respirar? É que non me vedes respirar? Non sentides que estou viva? Estou viva!
forma de escapar de aquí. Ten que haber unha fórmula, ten que habela. Se puidera mover unha man, se puidera berrar, se ao menos puidera pestanexar. Deus, como pesa a morte. Estou viva. Que dixo a meniña? Que está viva. Como? Non é posible. Iso foi o que dixo. Non digas tonterías. Sinto moito, pero a mí non me gusta ese tipo de tonterías. Digo que foi o que dixo. Ao mellor sufriu un ataque de catalepsia. Pero ti como podes decir eso, hombre? Pero, que catalepsia, nin que catalepsia, home. Nós na nosa familia chamais tuvemos catalépsicos. Nunca. Sin embargo, ela insiste en que está viva. Esta xuventude non sabe o que ha de decir e o que ha de inventar, Dios mío. En 80 anos que teño de vida, ainda nunca sentí unha parvada semejante. Catalepsia, catalepsia. Pois si elo di... Pero que lle pasa a Lidia? Porque é evidente que a rapaza está morta. Estas son cousas de pai. Porque ela está morta, señora. É evidente que está morta. Usted non ve esa carjazas. Son figuracións. Están acostumbrados a verlos vivos e non te faz a idea. E a veces dá a sensación de que se movan. Sí, figuracións. Eso mismo. Creo que son figuracións. Figuracións nada máis. Non sei, pode que sea eso, pero a min tamén me parece que... Eu creo que é evidente que está morta. Ainda así o asunto é serio. Mira, Marianito, eu non se me preocuparía tanto. Pero como non vai a preocuparse? Como se vai a casar o meu fillo cunha persoa que pode resucitar en calquer momento? Fáganse cargo, Fáganse cargo. Xamais consentiréis semellante deshonra. O meu Marianito é moi home. Bueno, señora, que eu non dixen máis que me parecían figuracións. Non figuracións, figuracións. Vostede non opina? Está morto ou ten unha parálisis temporal? Si, ten vostede a súa opinión. Ai, calor! Mire, sinto moito da súa perna, pero ten que comprender que nós non estamos para coxeiras. Xa parece que me pasa. Está viva ou está morta? Morta, por suposto. Como ia estar viva? Sin saber como, fechan o futuro nunha caixa. Que comezas a ser o teu propio recordo. Xa nunca chegaría a ser sorprendente. Serei algo xa decidido, algo planeado. Non queda nada de min. Só queda a miña vertixe que me empurra cara ao meu propio abismo. Se algunha vez tiven un soño, aquí rómpese. Aquí remata todo o que debía comezar. Que dixo a mi niña? Está a rezar. Ah, moi ben, así me gusta, como debe de ser. Ai, non ve, pero non ve como sorríe. Eso quere decir que é feliz. Eres feliz? Isto é a felicidade. Esta sensación estúpida é a felicidade. Sí, témome que sí. Entón son feliz. Que dixo, meniño? Que é feliz. Vaya, menos mal, hombre. Bueno. Ben, así xa estou moito máis tranquilo. Así como a mí me gusta ver as mulleres, felices. Que sí, que alivio. Cojonudo, cojonudo. Bueno, foi un mal momento. Pero xa pasou. Un malentendido, Pedro. Un malentendido. Un malentendido. Pero si está todo aclarado, non vexo un motivo polo cal vamos a aplazar a boda. Pois ten razón. Pois veña, imos xa. Veña, por favor. Arreglémalo todo. Sácala xa xa daqui, por Deus. Imos a poner esto. Ahora falta unha bandexa, un momentinho. Marianito, faz un pouco, neno. Ahora métete dentro. Aquí tamén, nena. Aquí, pejadiña. Ai, que emoción, que emoción. Así, xuntiños os dous. Que boa parexa fan da encarnación. E verdade que sí? Parecen dous tortuguitos. Xa o creo. Ai, Dios mío, como houbera lucido este entierro no altar. Ai, xa me gustaría a mí nun xuzgado como un xuez con toga e un secretario, Sí, pero non é... Non digo que foran uns funerais por todo alto,
pero conservarían certa distinción. Sí, pero non é o mesmo. Nos meus tempos sí que sabíamos enterrar. Aqueles eran entierros, e non estes de vellos caseros. Ai, por suposto. Xa me gustaría a min e non estas ceremonias de feito tan modernas. As modernidades non lle traen nada boa doña Encarna. O importante, o fundamental é enterrar. Que máis dá como ou onde se celebra a ceremonia? Bueno, Pedro, vou che dicir unha cousa. Os funerais no altar dan outra solemnidade. Os funerales no altar son outra cousa, Un momento, un momento. Señor, Pero que estou coxo, Están coño. enriba da mesa da cociña. Represéntame, tío. bueno, será un honor. Veña, comencemos de unha vez. Bueno, podemos comenzar. Sí, espera que venga Aurelio. De verdad, xa non me acordaba. Rápido, que te vas a traer a ti. Veña, comencemos. Bueno, cando que irá. Ai, que emoción. Queredes protexervos da intemperie e darvos cobicho baixo a terra hasta que a morte vos solucione? Sí, quero. Un momento, un momento. Ti tamén. Xa está, sí, quero. Declarvos escuetamente marido e muller. ¡Viva los muertos! ¡Viva! ¡Viva! Non estou morta, só estou dormida, non estou morta, só estou dormida, non estou morta, só estou dormida, dormida. Que lindo! Que só está dormida. ¡Viva los labios! ¡Viva! E ahora? Sí, ahora tarta. Ahí va. ¡E o champán! Pero tamén te xa de champán. Sí, vou deixar a tu. Veña, ti abre o champán e Aurelia que reparta as copas. Vamos. ¡Ay, qué emoción! Veña, meu campeón, vamos! Que queres escapar? ¡Rite, muller! Veña, meu campeón, vamos! Pedro! Pedro! Alegría, alegría. ¡Alegría! Vivan os mortos. ¡Viva! ¡Ay, qué fresquinho está! Con los muertos, porque sean felices y descansen en paz. ¡A los muertos! ¡Vivan! No están mortos, no están coxos, fáense los mortos y fáense los coxos. Os ollado, señora. Ay, no se preocupe. Ay, a ver, meu corazón, que che fixo. Ay, por Dios. Terá vacuna da rabia, non? ¡Sí, señora! ¡Vamos a todas las vacunas postas! Si, non se preocupe, o voo está en regla, Non sei como podo romper a cadea. Se te puxera esa camisa de fuerza xa estaba. Yo no más adentro mirar, que non sei se non se escaparían. Si, mira dentro, mira lo que está pasando. Seguro que nada vos, seguro. ¡No se lle ocurrirá! ¡Pase para adentro! ¡Ay, vaya! Todo con los clavos de Cristo! Vaya todo con los clavos de Cristo! de verdad, No tío. están coxos, fáense los coxos. Quere baixar de aí ahora mismo, rapidiño, Que quieren deixarme sin merenda, Queréis deixarme sin merenda, No están coxos, fáense los coxos. Como te coña. Cólleme por los huevos, mamón. Isto non che pode consentir. Vaya todo, por Dios, tío. Él tampoco está coxo. Cuando está solo se levanta. Vino eu. O qué? Vino eu. Chivato,
estas manos a pagar. Válgame Deus, que familia! Vino eu. Sin postre! Si, estou coxo, tamén non saben os veciños. Sin postre! Unha semana! No, un mes! Un ano sin postre! Que postre nin hostias! Vas a matar eso inmediatamente, o armario! Armario non vou, O armario! Al armario non vou, Al armario non vou. Non vou al armario. Non vou, non quero ir. Non quero ir. Al armario, non vou. ¡Qué castigo, doctor, señor, mamá! Ay, sí, mira, fíjate. Vaya, vaya, que tenemos. Ay, Dios mío. As enfermedades xa se sabe. Hai que ter moito cuidado con eles porque son pero que moi peligrosos. Ai. Que pasou? Non debería escaparme. Espero que non, mamá, que ni se lle ocurra. Ai, Dios mío, que castigo. Xa está. Xa está. Parece un meniño, un meniño! Perdón, como quiera. Ai. De verdad que sentimos moitísimo que lle pasou. Non se preocupen. Ai, José. Ai, Dios mío, que castigo nos dá, señor. Eu, Así que non estáis mortos. verás, eu explicareiche. Todo era un engano. É só unha forma de entender a vida, filla. Comportarse como difuntos é unha forma de entender a vida. Por suposto, eu sempre dixen, a morte é o estado perfecto dos seres vivos. Que futuro me espera a min? Encerrada en un nicho de por vida. Muller, tampouco se está tan mal no nicho. Ai, meniña, non querrás estar dando tombos por aí toda a vida, non? Quero vivir. Mira que vos lo dicen, man dura con ela, pero borlada. Vivir é un risco, un imprevisto. En cambio, a morte ten os camiños perfectamente trazados, filla. Pero quero vivir, quero equivocarme. Enténdote. Entón, Que non se adapta, que non se amolda, acaba pagando en soedade. Non me xera un pouco. Nena, déxate enterrar, muller, que total é como un xogo. Eu non sei o que se lles parecerá a ustedes, pero a min dá má sensación Diga vostede, diga. que me dá a sensación de que se nos está indo das mans. Ten usted toda a razón do mundo. Pois non, el ha de facer o que lle manda, que por algo son súa nai, non é verdad? Se vostede o di, vos non me ides enterrar, non mentre siga viva. vostede ve? Dille algo. E que podo facer eu? Pois que vais a que lo pai, polo menos. Está moi consentida, pero que moi consentida. Se fora a miña filla, viríades vos. Cala! Pasa do ver! Vos non me ides enterrar. Mira o que di, mamá. Si, xa, fillo, tranquilízate. E digo eu, mentes que isto non se aclare, non sería millor suspender a ceremonia. nadie. Tamén usted, señora. Esta é unha familia moi seria. E sempre se dixo que se iba a enterrar a gente rosa con todas as cousas. Mira, estaría máis. Eu só decía por aclarar a situación. O que queda, malditas as ganas de deixalo pa máis tarde, Compre apurar porque xa empeza a xirar un pouco. Ai, Pedriño, dá la pituitaria moi fina ti hoxe. Pois veña, ti reparte outra vez o champán e morro o asunto así con punto. Veña, vamos. Non, deixa o champán, agora reparto eu. Reparte eu. Veña. Polos noivos. Polos novios. Polos mortos. Polos mortos. Viva. Viva. Estou viva e non penso finxir que estou morta. E se queredes enterrarme, ides ter que matarme. Pois si, moi así. Cando queiras matamos, te xa está. Viva los mortos! Viva! Están vivos. Non están mortos. Todos están mortos. Da igual que nos enteren o non. Ainda que non pisen os ollos. Ainda que nos aten as mandíbulas. Eu son alguén. Estou viva. Están vivos. Todos están vivos. Estamos vivos. Da igual que nos queiran enterrar ou non. Ainda que nos queiran fechar os ollos. Ainda que nos aten as mandíbulas. Estamos vivos. Eu son alguén. E non quero morrer.